E eu personalmente teño claro que se vivise en Vigo non votaría polo señor Abel Caballero. Non me gustan as súas políticas ni a súa forma de facer política, pero o que sí que está claro é que a vostedes obsesionos a figura de Abel Caballero políticamente. Ese non é o meu problema. Digo que teñen que cambiar moito vostedes tamén, porque hai pouco tempo reuníronse os gobernos locais de Santiago de Compostela e da Coruña para coordinar as políticas aeroportuarias. Con valentía, porque non é moi habitual que se fagan xestos así. O Partido Popular da Coruña non tardou ningún día en reaccionar e en falar de que a Coruña facía un xesto de sumisión hacia Santiago. Así é imposible que cambien as políticas neste país. Cando os gobernos fan o que nunca fixeron outros gobernos de PSOE e de Partido Popular, que é dicir, pensar no país e pensar menos en localismo e pensar que a xente que vivimos ou na Coruña ou en Vigo o que queremos é poder viaxar directamente a máis destinos, queremos ter vos precios, vos destinos, boas condicións e que non nos importa onde físicamente estén ubicadas estas estruturas, nós tamén demandamos que vostedes teñen moito que cambiar e que vostedes non poden eludir as súas responsabilidades no fracaso do artellamento do país. Vostede queixouse ao mesmo tempo na mesma intervención de que primeiro o señor Caballero retrasaba a implantación da área metropolitana e agora queixase de que ten moita prisa por implantar a área metropolitana, porque di que agora ten unha correlación de forzas na área metropolitana que lle permite controlar. Crese o ladrón que todos son da súa condición, evidentemente. Eso é así, porque vostedes tamén xogan con esas cuestións cando fan política de artellamento do país. Están xogando mesmamente agora co reparto dos grupos de desenvolvemento rural e facendo contas de quen vai controlar cada grupo. Vostedes están facendo agora. Cambien, si queren realmente resolver os problemas do país. Por lo tanto, vostedes fracasaron neste país no artellamento das áreas metropolitanas, no artellamento da comarcalización do país. E iso é fundamental para que isto xa estuvera resolto o do transporte metropolitano fai anos. Vostedes tamén teñen que aprender a negociar e non a impoñer. A negociar e a non impoñer. Porque hai concellos que non son Vigo que tamén se queixan das condicións do convenio. Tamén hai concellos, o que pasa é que teñen, acéptalo porque non lles queda outra e porque non queren perxudicar os veciños e veciñas. Pero é unha imposición, vostedes non moven ninguna coma do que queren conseguir. Por tanto, para negociar tamén hai que saber ceder, senón é unha imposición. Non sabemos, non de Vigo, sino de outros concellos, que habería moitas cousas que quererían cambiar. E vostedes non aceptan. Impoñen os tempos, querían que fora antes das eleccións, impoñen as condicións, impoñen as liñas, impoñen que non sexa público, etc. Polo tanto, a noso voto vai ser a abstención da súa iniciativa, a non ser que acepten a enmenda do Bloque Nacionalista Galego que entón apoyaríamos. E o que facemos aquí é unha exhortación a que de verdade vostedes cambien ese chip e empecen a ser coherentes co que din en Vigo, co que din na Coruña e co que din en Santiago. Non podemos penalizar a aqueles gobernos que se deixan de localismos e están por facer políticas de país desde o Partido Popular das diferentes cidades. E agora vir aquí a querer dar leccións de que vostedes son os que buscan o interés xeral. No, vostedes aínda non cambiaron e empecen por cambiar a súa casa. Nada máis e moito. Presidente, buenos días a todos y a todas. Señores del Partido Popular, señor Dorado, siguen sin entender nada. De verdad, no le bastó el resultado del 22 de mayo para decir lo que queremos los vigueses y las viguesas.